fin, crieime e estudiei en Vigo, e logo andiven por media España dun lado a outro, pero terminei voltando, porque como aquí, en ningún sitio, e xa levo 15 anos vivindo no Barbanza. Son enxeñeiro de minas por vocación e pai de 2 adolescentes aos que lle quero deixar un mundo millor, unha Galicia millor. En parte, por iso, comecei a traballar en Recursos de Galicia, porque penso que debemos facer unha Galicia máis verde, máis sostible, máis autónoma, máis moderna e máis dona do seu futuro. Os nosos recursos son bens de dominio público, perténcenos a todos nós, e o seu aproveitamento fomenta o desenvolvemento do rural, xerando empregos de calidade dos que temos exemplos abondo. E aquí temos moitos dos minerais que a Unión Europea quere asegurar para a transición enerxética. É a nosa obriga que as xeracións futuras extraelos dun xeito sostible e poñelos en valor. En RDG levamos meses avaliando proxectos mineiros e temos claro que os recursos de Galicia deben estar ao servicio de Galicia. E aí estaremos, pero queremos acertar no como. Dende RDG apostamos por facer as cousas dun xeito diferente na procura de resultados diferentes.